O acordo entre a Dirección Xeral de Turismo e Terras de Pontevedra, asinado esta mañá, suporá un investimento total de máis de 200.000 euros. Con este orzamento cubriránse durante os próximos 2 anos os proxectos previstos nos concellos da Mancomunidade. Nava Castro lembrou que o seu destino, Ría e Terras de Pontevedra, tivo no 2017 o seu mellor dato en 6 anos, cun 14% máis de viaxeiros e un 9,2% máis de pernoctas. Salientou tamén a aposta da Mancomunidade de Terras de Pontevedra por facer dos seus recursos propios un aspecto diferenciador. É un produto turístico totalmente diferenciado, distinto e que sí que nos permite diferenciar a Galicia e poder ter esa desestacionalización que tanto mentamos teóricamente, non, pero que aquí sí que pode ser unha realidade onde ao momento que se pode visitar esa riqueza rupestre todos os días do ano. A creación e consolidación da oferta vinculada á arte rupestre e ao turismo accesible será unha das liñas de actuación desta colaboración para a promoción do turismo. Tamén se traballará na implantación de novas tecnoloxías, tanto no referente a dispositivos móviles como a web, e na comercialización de produtos que enriquezan o destino e favorezan a experiencia do viaxeiro. Se nós o que queremos é que a xente veña a Pontevedra canto máis tempo mellor e ademais coa convencimento de que poden estar aquí se queren 15 días, se queren 20 días, se queren toda a vida, porque algúns vellos le quedan. Porque estamos desde o punto de vista, digamos, de clima no Caribe galego, temos un gran patrimonio arquitectónico e natural, pero tamén temos un gran patrimonio gastronómico, cultural de todo tipo, de actividades, deportivo. Polo tanto, o que non ven é por non quere. Este convenio pretende seguir diversificando os beneficios socioeconómicos e culturais do sector dentro da Estratexia do Turismo de Galicia 2020.